O carón do Panteón de Galegos Ilustres na Igrexa de San Domingos de Bonaval, en Compostela, levouse a cabo un acto de reafirmación da memoria lingüística de Galicia, coa presenza de representantes de grupos políticos e forzas sindicais que apoiaron e asinaron a proposta da Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística de Galicia. Unha lingua, para ser oficial, debe estar presente en todos os ámbitos da vida social, cultural, económica e mesmo nos actos que rexen as actividades familiares. Cando iso non acontece, como é o caso de Galicia, a normalización lingüística debe avanzar con actos de reafirmación colectiva e persoal. A lingua é un código de comunicación que responde a unha creación xenuína dun pobo que soubo utilizala para manifestar os seus sentimentos máis profundos e íntimos. Sen embargo, a realidade ofrécenos fracturas claras. Mentres a parroquia dos vivos se expresou sempre en galego, a parroquia dos mortos, os camposantos, ofrecen unha realidade ben distinta. Son espellos deformados nos que se perpetúa a memoria colectiva do noso pobo incorrectamente. As razóns que puideron xustificar tales efectos deformadores desapareceron hoxe. Porén, despois de 30 anos longos de liberdade para o exercicio dos nosos dereitos lingüísticos, a conduta dos galegos e galegas non ten mellorado moito en autoestima. Enterramos os nosos pais, irmáns, fillos, amigos e familiares nunha lingua que non é a nosa. Deberíamos facermos unha fonda reflexión e aceptar que neste aspecto actuamos con desleixo. É tempo de restaurar a memoria lingüística de Galicia para desagraviar os nosos devanceiros, devolvéndolles a dignidade da súa lembranza no noso idioma, o tempo que fagamos promesas de presente e futuro máis optimistas. Por iso, celebramos hoxe o Día da Restauración da Memoria Lingüística de Galicia, que queremos celebrar todos os anos nesta mesma data. Queremos agradecer a todos os representantes políticos e sindicais que nos acompañan a súa participación neste acto coa sinatura dunha declaración que quixéramos lles desen publicidade a través dos medios que utilizan para se comunicaren cos afiliados e simpatizantes para que o discurso da galeguidade nos actos funerarios chegue a canta máis xente mellor. Para expoñer os obxectivos desta campaña que dende hai anos, dende a Asociación de Funcionarios vimos denominando en galego agora e sempre, temos connosco o seu presidente, don Xaquín Monteagudo Romero, que agora ten a palabra. Levamos varios anos con isto de en galego agora sempre. Recordo que na primeiría porfiamos en pelexar coas empresas dos servicios funerarios. Dixemos, bueno, pois vamos falar coas empresas dos servicios funerarios, explicarlles unha cousa moi doada de explicar, e é que, bueno, dado o marco político no que nos movemos, dado que estamos nun Estado democrático de dereito, dado que o galego é lingua oficial de Galicia, non pode ser que o 100% que todas as necrolóxicas, que as esquelas, que as campas que hai por toda Galicia estean en castelán, e durante un par de anos pelexamos coas empresas dos servicios funerarios e recibimos moi boas palabras, pero a realidade non mudaba, non? Non mudaba e chegamos á conclusión de que se queríamos cambiar isto, pois tiñamos que chegar a xente do común, é dicir que o que tantas veces se fala de que a sociedade, a xente corrente, a que ten que demandar o uso do galego, a que ten que defender o uso do galego, a que ten que de facto introducir o galego en ámbitos da vida social nos que tradicionalmente estivo sempre arredado. Desde hai varios anos, como dixo a miña compañeira, fomos por Galicia adiante. Recorremos parroquias, cementerios parroquiais, aldeas, barrios das vilas, fomoslle contando isto a xente que nos quixo escoitar. A verdade é que, bueno, dada, digamos, a modestia dos nosos medios materiais e humanos, pois non chegamos a grandes circos da población, pero ali onde chegamos a xente quedaba pasmada porque ninguén lle falara nunca disto. O noso país é así, ninguén lle falara nunca de que a esquela, de que a necrolóxica, de que a campa do cemiterio, de que o funeral, de que o normal era que fora en galego, porque se a xente que está utilizando o galego na súa vida corrente, na súa vida familiar, pois non ten moito sentido que os nosos antepasados
os despidamos e os recordemos en castelán. E a verdade é que, bueno, a xente, despois da sorpresa, pois reaccionaba con comprensión, con simpatía. Creo que polos sitios por onde fomos pasando se produciu un cambio real na conduta lingüística con respecto a estas cuestións. Bueno, despois da experiencia de uns cantos anos, 5 ou 6 anos, ou 5 ou 6 anos que levamos con este tema, pareceunos que era hora de solemnizar un pouco esta iniciativa, de que gracias aos que estades aquí, aos que nos acompañades e que nos apoiades, gracias aos colectivos que representades, as institucións que representades, pois nos deades un apoio público, nos deades un apoio solemne, formal, porque a cousa eu creo que o merece. É dicir, o galego é un problema interxeracional, o galego é unha cuestión que debemos transmitir ás xeracións futuras, e tamén o galego debe ser a lingua que recordamos os nosos antepasados. E isto recordo porque o vinculamos tamén con outra campaña que levamos, que está íntimamente vinculada con esta, e que temos que seguir insistindo nela, que outro acto xurídico vinculado estreitamente con isto que hoxe nos ocupa, que son os testamentos, as derradeiras vontades, pois tamén, por que razón non se han de facer en galego? Pero claro, se non as facemos nós, se non as facemos os que, desde o punto de vista político, social, cívico, temos representación, temos un papel ou temos un protagonismo, temos que dar o exemplo público e temos que dar o exemplo público coas declaracións, coas asinaturas, coas manifestacións públicas e tamén coa conducta persoal. Isto é o que vos pedimos hoxe e é a razón da convocatoria que hoxe vos fixemos, pola que, además, vos agradecemos a vosa presencia, porque creemos que pode ser un paso cualitativo pola vosa representatividade, pode ser un paso cualitativo diante da sociedade galega de cara a consolidar unha cousa que me parece xusta, lóxica e equitativa coa cultura co povo galego, que é que o galego sexa a lingua normal neste ámbito dos actos e dos monumentos funerarios. Moitas gracias. Que un dos lugares onde máis evidente é a desmemoria lingüística de Galicia son os cemiterios. Por incomprensible que pareza, as parroquias dos mortos non falan a mesma lingua que a dos vivos. As lápidas ou campas dos camposantos galegos son expoñentes da renuncia dos galegos ao seu idioma. Prefiren lembrar os seus defuntos noutra lingua diferente da que falan no ámbito familiar. Esta actitude puido ter justificación noutras épocas polo comportamento lingüístico da Igrexa galega, mais hoxe en día carece de sentido. No marco dun Estado democrático e do recoñecemento da autonomía política de Galicia, a liberdade lingüística establecida pola legislación vixente debería levar o uso normal do noso idioma nos actos e monumentos funerarios. Pero o certo é que só unha minoría consciente exerce a galeguidade nese recuncho da vida familiar. Os datos son elocuentes. Somente unha de cada 1000 lápidas está escrita en galego e un 2% das notas necrolóxicas que se publican está redactada no noso idioma. Para explicar esta situación, adoítase recorrer a ocorrencia de que nestes momentos tristes ninguén está para reparar no problema da lingua, pero ese argumento carece de fundamento lóxico. Compre que reaccionemos perante esa anomalía e que mudemos vellos hábitos lingüísticos herdados que constitúen un atranco para a normalización do galego. A lingua galega é o signo máis preclaro da nosa identidade. Este debe permanecer vivo nos ámbitos onde mora a memoria colectiva e os cemiterios son uns singulares espazos de recordo. Sen embargo, trátase do recordo distorsionado como un espello cóncavo que deforma a lembranza dos nosos antepasados. Restaurar a súa nidieza é unha necesidade urxente. Por todo iso, os comparecentes conscientes da súa responsabilidade declaran perante o pobo galego que neste eido é esencial o papel das corporacións locais do país que, como entidades máis próximas aos cidadáns, teñen a obriga legal de removeren os atrancos para o principio da oficialidade do galego sexa real e efectivo. A elas incúmbelles a tarefa de artellar en unha pedagogía social que traslade á cidadanía a importancia da defensa dos nosos valores patrimoniais. Segundo, os movementos políticos e cívicos que artellan a sociedade galega, como son os partidos políticos, sindicatos, asociación de veciños e entidades culturais e deportivas, deben ser promotores dos valores da igualdade, da liberdade, do pluralismo e da defensa da cultura propia de Galicia, polo que compre que asuman como propia a normalización do uso do galego nun eido tan senlleiro como que nos ocupa. Para iso, nada hai máis eficaz que divulgar e promover entre os seus membros, afiliados e socios, os valores desta declaración para que actúen en consoancia con eles. Terceiro, os partidos políticos e sindicatos asinantes asumen o compromiso de celebrar todos os anos o día 23 de outubro como Día da Restauración da Memoria Lingüística de Galicia, programando e convocando actos de sensibilización para crear un estado de opinión favorable ao proceso de inculturización dos actos fúnebres.
Cuarto, os partidos políticos e sindicatos asinantes instan as corporacións locais e movementos cívicos a través dos seus afiliados e representantes institucionais a promoveren actos nos que se programen algunhas destas propostas. 1. Colocar unha placa na porta dos cemiterios cunha lenda igual ou similar a esta, na memoria de todos os que aquí xacen, porque grazas a eles Galicia segue a ter unha cultura e lingua de seu. Sustituir a campa ou lápida en castelán por outra en galego dunha persoa senlleira na parroquia con autorización dos seus familiares. Organizar un acto musical literario ao pé do Camposanto con oradores que desenvolvan o discurso da pedagogía galeguizadora. Organizar un acto público de sinatura da acta de vontade coa participación dos veciños, que será asinado en acto público solemne presidido polo alcalde do Concello e outras persoas que actuarán de notarios. Simplemente mirando os arcos que rodean o Panteón de Galegos Ilustres, onde están soterrados, non todos, pero sí do mellor dos nosos antepasados, vaise a cabeza inmediatamente a Santa María Maior en Noia para recordar e ver a importancia que teñen as lápidas como elemento de memoria ao longo de séculos e a importancia que as lápidas reflictan o momento, a cultura de cada época. En terceiro lugar, animalos a que sigan con isto, para iso nas nosas posibilidades e co noso sempre insuficiente, pero ben intencionado apoio, pois conseguiremos que ao final se normalize a lingua tamén neste ámbito. Pensaremos que a normalización do noso idioma sofre dunha grave parálise nos últimos tempos e axudaremos, como axudamos sempre, no seu pulo. Creemos que en Galicia existe un bilingüismo depredador e a mellor forma de combatilo é garantir a presenza do galego en todos os espazos de convivencia. E tamén se vive en torno á morte. Sexa entón o feito de lembrar os devanceiros na morte, como falaban en vida, unha parte da normalización da lingua, mas non só, reitero, sexa unha parte, pois non é o galego lingua morta, nin de morte, nin de morto só, aínda que tamén. O feito de que unha iniciativa deste calibre que pon de manifesto a enorme ausencia do galego na despedida da vida dos nosos cidadáns teña que ser feito por unha asociación de funcionarios pola normalización lingüística e que ao mesmo tempo un mérito seu que todos debemos agradecer e honrar, pero é ao mesmo tempo un acto de denuncia do incumplimento da deixación de funcións de todos aqueles que teñen a obriga de velar precisamente pola normalización do noso idioma e que é unha obriga a cual están obrigados estatutariamente e que efectivamente, como podemos comprobar con este acto e o que este acto reflicte, non se está a cumplir, desde logo, nin de lonxe, nin de cerca, porque é un ámbito sobre o cual oficialmente non se ten feito nada. Conscientes das dificultades con que a lingua se enfronta e co compromiso de non repetirmos fórmulas caducas que fracasaron nas últimas décadas, debemos de traballar para garantir a hexemonía social do galego dende un discurso lingüístico radicalmente positivo. Dende a Nova, considerámonos como parte dunha nova cultura política que defendemos na obriga de evitar a identificación da lingua con só algunhas opcións políticas. A lingua é de todas e de todos. Entendemos que o obxectivo da política normalizadora non é outro máis que a posibilidade que debe ter calquera falante de desenvolver a totalidade da súa vida na propia lingua. E esa posibilidade afecta absolutamente a todos os ámbitos e, polo tanto, afecta tamén á parroquia dos mortos. Desde Esquerda Unida tamén queremos agradecer a Asociación de Funcionarios e Funcionarias, supoño, sobre a normalización lingüística, por contribuir ao fortalecemento da nosa lingua a través da normalización lingüística nestes espazos culturais, como di Xosé González, como ben denomina os cemiterios, invisibilizados e enmudecidos históricamente polo medo, e agora na democracia pola desmemoria, e por reivindicar o respeto á dignidade das persoas
procurando que a súa última pegada non as alonse da súa propia lingua. É preocupante ver como a día de hoxe persoas galegofalantes en todos os seus ámbitos seguen sen considerar a lingua galega o suficientemente digna como para ser a lingua na que estean escritas as lápidas e todo relacionado co pasamento dos seus seres queridos. O que explica en grande medida que só o 2% das lápidas e o 0,1% das esquelas estean escritas en galego. Casos como estes son precisamente os que lle dan máis valor e importancia á proposta de institucionalización do Día da Restauración da Memoria Lingüística, proposta que a súa vez xira noutras tres, que promoven a concienciación da cidadanía, das organizacións políticas e da sociedade en xeral de que o galego é tan digno como o castelán para ser usado en calquera ámbito, e da incongruencia que supón que nuns espazos tan especiais como son os cemiterios, adicados á lembranza dos nosos, a lingua que eles usaban e que nós usábamos con eles non estea presente. Eu que si quixera no día de hoxe comprometerme desde a miña organización donde os centos e centos de agricultores e gandeiros que a conforman utilizan o idioma galego como forma permanente de comunicación verbal, pois non o fan dese mesmo xeito cando pasamos á comunicación escrita. E facemos algo que me comprometo de forma activa a xenerar este debate en todos os nosos afiliados de que tomen a decisión de forma consciente, que non deleguen de forma permanente por inercia en que sea a funeraria a que tome esta decisión. Sea en castelán que sea produto dunha decisión da persona, non da inercia. Solo con que lográramos conseguir que cada un nas súas familias tomara esta decisión estaríamos cambiando de xeito moi importante esos números un pouco ridículos dos que estamos falando de lápidas en galegos. Iniciativa que non deixa de ser unha pedra máis no camiño da loita pola normalización lingüística, camiño aínda longo e ás veces cheo de atrancos, como xa teñen dito persoas que me precederon na palabra, atrancos que en moitas ocasións proceden das mesmas institucións que deben de velar polo cumprimento de leis, pola normalización lingüística e mesmo dinamizar novas leis que permitan unha normalización lingüística de máis calado e máis profundidade en eidos, como, sin ir máis lonxe, en eidos como da educación. Entón, eu entendo que isto non é máis que unha pedra, que temos que seguir de maneira comprometéndonos na loita pola normalización total do galego na nosa terra. Decir que a nosa organización, a Unión Xeral de Traballadores de Galicia, que conta con preto de 70.000 afiliados, polo tanto é unhas organizacións mayoritarias, dende a Comisión Executiva poñemos en marcha, dende xa hai bastantes anos, todas as iniciativas que podemos para que en todas as comarcas de Galicia, en todos os sectores, o idioma que se utilice sea o idioma galego. Dende a Comisión Executiva, os boletíns que facemos e todas as circulares ou comunicacións con todas as nosas organizacións e cos afiliados son en galego. Polo tanto, parécenos que esta iniciativa é moi axeitada. Agradecemos a invitación a participar neste acto e seguiremos dándolle toda a difusión que sexa posible para que o galego se utilice en este tema que estamos a falar hoxe aquí, das lápidas. Por iso nós, como organización, dende logo, lle queremos dar ese apoio sinceiro á Asociación de Funcionarios pola Normalización Lingüística, porque sabemos que é unha batalla complicada, difícil, pero tamén somos conscientes que é unha batalla que ca unidade, co apoio, co convencemento que temos a razón, que nós si actuamos dende o lado do respeto, que non somos nós quen lle está impoñendo ou pretende impoñer o que temos enfrente o que ten que falar. Por iso, contade co noso apoio sinceiro, hoxe, mañán e cando que irades, porque no camiño da normalización sempre nos atoparemos e estamos convencidos que con esa unidade e con esa posición de razón estamos convencidos que vamos a ser capaces de conquerilo.
O idioma é un sinal de identidade e de carácter nacional da nosa organización. No Sindicato Nacional de Comisións Obreiras Galicia temos un potencial normalizador e difusor da lingua galega en todo o espectro social galego, pois a nosa actividade esténdese a todos os sectores económicos, sociais e culturais, e facémolo en galego, a nosa lingua oficial. Polo tanto, a transversalidade na nosa labor de difusión da lingua está garantida. Chegamos a todos os colectivos de traballadoras e traballadores e a todos os espectros da sociedade. Dende Comisións Obreiras saudamos moi positivamente esta declaración e comprometémonos con ela, porque é xusto, porque é necesario e porque o galego é moderno e é eterno. O presidente da Real Academia Galega, na súa intervención, falou das causas da escasa presenza da lingua galega nos camposantos. O principio dos Lusíadas, Camões dicía que as barcas lusitanas ou portuguesas chegaran por mares nunca de antes navegados. De feito, hai hoxe importantes parcelas da sociedade galega e, sobre todo, do organigrama institucional onde ninguén fixera nada pola normalización idiomática e están facendo as dúas institucións que hoxe nos convocan aquí. Tamén nun eido, en principio, delicado, en principio un pouco problemático, como é o de despedirse da vida e as honras fúnebres a que todo o mundo ten dereito, tamén nese eido, nese mar que ninguén navegara antes, estas dúas institucións, as convocantes hoxe deste acto, están facendo xa desde hai tempo o que nunca fixeran. Eu, para terminar, voulles contar unha anécdota que ten algo que ver coa miña biografía lingüística. No ano 74 tiven a ocasión de coñecer un profesor da Universidade de Hamburgo, o profesor Schreiner. Non se confunda con outro profesor que tamén traballou en cousas de Galicia, o profesor Schneider, que era bastante máis vello que este. Este era un profesor novo de aproximadamente 30 anos. Veu facer unha investigación a Galicia sobre a morte no ano 74 e logo no ano 80. Morrería, se non estou trabucado neste momento, no ano 82. O primeiro que fixo é visitar moitos cemiterios, que casi todos son camposantos en Galicia. Tomou nota de toda a información que os cemiterios emiten, especialmente as inscricións que están nas lápidas funerarias. Algúnas son epitafios en verso ou en prosa importantes, outras son simplemente, sinxelamente, inscricións. E este home, que era filólogo, que era romanista, que fora alumno de Schneider e, polo tanto, tiña bastante familiaridade co galego, mesmo co galego vivo e co galego oral. Nas conversas que tiña conmigo, tanto no ano 74 como logo na súa segunda estancia en Galicia, que foi no ano 80, el quedaba verdadeiramente perplexo ante a realidade lingüística das lápidas, porque el, que era un eminente sociolingüista, sabía moi ben que unha boa parte das persoas que estaban ali enterradas, fundamentalmente no medio rural e en boa parte do medio vilego, eran persoas, como aquí se dixo por moitos dos oradores, que en toda a súa vida, ou en casi toda a súa vida, falaban en galego eles, falaban en galego a súa familia, falaban en galego no seu traballo, falaban en galego no seu entorno, prácticamente era o idioma do 95% da súa existencia, pero morrían noutro idioma. E a conclusión a que o profesor Schreiner, chegaba, eminente sociolingüista, que desgraciadamente morreu bastante novo, é que a culpa era de todos, que isto tiña que ver, evidentemente, coa problemática histórica do idioma galego, pero que tiña que ver fundamentalmente coa actitude da Igrexa cara ao idioma galego. Pechou o acto o secretario xeral de Política Lingüística, don Valentín García Gómez. Dende a acción do goberno galego decidimos respaldar, igual que se fixo por todos os gobernos anteriores, esta campaña, apoiala e promovela, porque sabemos, de feito, así é tamén a nosa, o marcan as liñas directrices das nosas accións, que por medio da acción civil, da acción social, poderemos chegar moito máis fácil
a sociedade no seu conxunto que polo efecto de accións gubernativas directas. Isto que quere dicir? A campaña en galego agora e sempre contou e conta e seguirá contando co apoio do Goberno da Xunta de Galicia porque xa ten habido outras iniciativas que intentaron incidir neste ámbito e non tiveron maior percorrido, cremos que precisamente porque careceron dese carácter social, dese carácter transversal que lle dá unha asociación co prestixio, coa tradición e coa experiencia da Asociación de Funcionarios pola Normalización Lingüística. É por iso polo que nos parece que é moi importante o que está facendo a asociación, moi importante o que está facendo no ámbito de perpetuar a lingua moito máis alá da vida nese momento, como digo, tan importante e trascendental como é o da morte en toda a cultura do occidente expandido, pero máis se cabe dentro da cultura galega, e sabemos que falta moito por facer. Sabemos que non vai ser un camiño fácil, sabemos que non vai ser un camiño de rosas, pero xa o propio feito de estar nos hoxe aquí, as actividades que durante a última decena de anos leva feito a Asociación de Funcionarios pola Normalización Lingüística, sempre, como digo, con respaldo da Xunta de Galicia, dinos que xa foi máis imposible, xa foi máis difícil do que é. O camiño é longo, pero parte del lévase percorrido. Mais corto se fará se seguimos estando xuntos, se seguimos manifestando esta intención dunha forma unívoca e inequívoca, e iso, precisamente, a unión e a unidade de acción nesta iniciativa, creo que é a que lle dá a máis fortaleza e, se cabe, incluso un carácter exemplificante dentro do que é o ámbito da lingua na nosa sociedade hoxe en día. Por iso que non podemos facer de outra maneira que agradecer unha vez máis a presenza de todos e todas aquí e, por suposto, a iniciativa da Asociación de Funcionarios pola Normalización Lingüística que, como digo, conta e contará con o noso apoio e que a nosa promoción desta campaña que nos venos a dicir algo tan sinxelo, pero tan importante como que a lingua galega é algo moi importante no día a día, nas nosas vidas do hoxe, na nosa vida do mañá e na perpetuación tamén da nosa memoria, camposantos, industrias funerarias e todos os ámbitos que teñen que ver con ese tránsito para os que o consideran así ou con ese momento de final dunha vida. É polo que me gustaría concluir reforzando, se cabe máis aínda, ese lema que leva tantos anos funcionando, que xenerou fermosísimos textos, demandas testamentarias, fermosísimas declaracións de intencións asinadas xa por centos e centos de cidadáns, que é a de que o galego é moi importante, foino durante séculos, e así o mostra a nosa tradición lingüística e literaria, é moi importante hoxe en día e ten que ser importante sempre. O remate procedeuse a sinatura da Declaración de Derradeiras Vontades por parte de todos os presentes no acto.